vou vos expresar agora nun vídeo, vale? Que vou facer agora mesmo, o síndrome general de adaptación ao medio, aos animais, é dicir, supervivencia, tanto eles como nós, os humanos, e plancton, ou plantas e bacterias, que ao fin e ao cabo son os que nos fan a nós, non? Entón, sería o esquema figura 12.2, páxina 374, vale? Isto é o que vou facer, un esquema da páxina 374, figura 12.2, vale? Do síndrome de adaptación. Entón, adaptación ao medio, que tamén é social. Entón, hai unha liña, un nivel de resistencia normal, e hai aquí unhas pequenas liñas que é o choque, outra pequena liña que é o contrachoque, e entre o choque e o contrachoque está a resposta autónoma ou automática, RA, vale? E despois, máis adiante do contrachoque está o estímulo-resposta, ER, estímulo-resposta. E abaixo de todo está a EA, ou estímulo automático responsable da adaptación ou non ao medio. Entón, basicamente o que hai que saber é isto. Mirad, a adaptación ao medio ten unha raya que vendría sendo o medio, ten un choque, que é por onde chegan as amenazas ou valencias negativas, é dicir, todo o que é negativo, un contrachoque que é das valencias positivas, e ten, entre estas dúas, ten un RA, ou resposta automática, ás valencias positivas, vale? Que está máis relacionado co positivismo nas experiencias diarias. Despois está o R, ou estímulo de resposta automática, que está no choque, ou valencia negativa. E a EA, que é o que fai que nos adaptemos ao medio, o estímulo adaptativo ao medio, ou social, vale? Que fai que nos adaptemos máis ou menos ao medio social, pero que acabamos adaptándonos, vale? Vale, pois como ainda queda un minuto, vou vos explicar o que é un síndrome de adaptación. Un síndrome general de adaptación. Patrón fisiológico de resposta de estrés constituído temporalmente por unha reacción de alarma, unha etapa de resistencia e unha etapa de agotamiento. Anabolismo, o catabolismo. As dúas cousas son o mismo, anabolismo e catabolismo. Anabolismo, proceso metabólico de tipo constructivo e asimilativo, se é positivo. E o catabolismo é o proceso metabólico activo, destructivo, desasimilativo e desintegrativo. Entendéstelo, verdad? Entonces, catabolismo negativo, anabolismo positivo, vale? Quedadvos con isto, ok? E isto é adaptación ao medio ou síndrome general de adaptación. Vale? Bueno, pois con isto vímonos. Chao, hasta mañá. Mañá sigo con máis cousiñas, vale? Porque agora non dá tempo, ok? Quedamos na páxina 375, acordadvos, 375, ok? Quedamos, vale? Chao, que teñades boa noite, vou subir agora todo, vale? Chao.